Unha manchea de contos. Na casa, a avoa Teresa ten sempre moitas pezas de roupa. Hai de todas as cores que poidades imaginar. É que a avoa Teresa é modista. E, ademais de ser modista, gústalle moito contar contos. O conto que máis lle gusta contar é o que comeza así. Houbo unha vez un gorrionciño pequeno e esmirriado, pero moi espelido, que foi patinar sobre xeo. O gorrionciño, que ademais de espelido era moi atrevido, quixo facer unha pirueta. Pero mira ti que non lle saiu ben... Cataplof! Esvarou e rompeu unha patiña. Ai, caramba, como me doe! Rompín unha patiña. Dicía entre saloucos. O gorrionciño. O gorrionciño tiña un amigo que era un periquito. Este periquito era un resabido. Era un destes periquitos que o saben todo e que sempre queren ter a última palabra. A pesar disto, o gorrionciño queríalle moito ao periquito e o periquito ao gorrionciño. Cando o periquito oíu os choros e os xemidos do gorrionciño, foi voando ver que lle pasaba. Esvarei. Díxolle o gorrionciño ao periquito. Mira que forte é o xeo que me rompeu a pata. Si que o é moi forte, díxolle o periquito. Pero aínda é máis forte o sol, porque o sol coa súa calor funde o xeo. Tes razón, díxolle entón o gorrionciño. O sol sí que é forte, porque funde o xeo que me rompeu a patiña. O periquito pensou que aínda había algo máis forte co sol. Por iso dixo: máis forte co sol é a nube, que o pode tapar. É certo, dixo o gorrionciño. A nube sí que é forte, porque tapa o sol que funde o xeo que me rompeu a patiña. Para o periquito, aínda así, a nube non era a máis forte. Máis forte que a nube é o vento, que a pode levar cun soprido potente, dixo. E o gorrionciño tivo que recoñecer que o periquito dicía a verdade. O vento sí que é forte, porque leva a nube que tapa o sol que funde o xeo que me rompeu a patiña. O periquito recachou o pico e dixo que iso tampouco era totalmente certo. Máis forte que o vento é a parede porque o detén. E o gorrionciño non o puido contradicir. Tes razón, periquito. A parede sí que é forte, porque detén o vento que leva a nube que tapa o sol que funde o xeo que me rompeu a patiña. O periquito dixo entón: máis forte que a parede é a auga, porque a auga pode atravesar a parede. E o gorrionciño asentiu dicindo: a auga sí que é forte, porque atravesa a parede, que detén o vento, que leva a nube que tapa o sol, que funde o xeo que me rompeu a patiña. Pero o periquito estaba convencido de que había algo aínda máis forte que a auga. E dixo: máis forte que a auga é o boi, porque a bebe toda. E o gorrionciño non se puido opoñer. Ti sí que é sabio, periquito. O boi sí que é forte, porque bebe a auga que atravesa a parede, que detén o vento, que leva a nube que tapa o sol, que funde o xeo que me rompeu a patiña. Pero a corda aínda é máis forte que o boi, porque coa corda atase o boi.
dixo o periquito. Éche certo, Dixo o gorrionciño. a corda sí que é forte, porque ata o boi que bebe a auga, que atravesa a parede, que detén o vento, que leva a nube, que tapa o sol, que funde o xeo que me rompeu a patiña. E cando parecía que xa atoparan cal era o máis forte de todos, o periquito dixo. Máis forte que a corda é o balado, porque a xuxeita. E ao gorrionciño non lle quedou outra que dicir. O balado sí que é forte, porque xuxeita a corda, que ata o boi, que bebe a auga, que atravesa a parede, que detén o vento, que leva a nube, que tapa o sol, que funde o xeo que me rompeu a patiña. O gorrionciño pensaba que xa non habería ninguén, nin nada, máis forte co balado. Pero o periquito, que, recordemos, era moi sabio, dixo. Máis forte que o balado é o lume, que o pode queimar. E o gorrionciño dixo entón. O lume sí que é forte, porque queima o balado, que suxeita a corda, que ata o boi, que bebe a auga, que atravesa a parede, que detén o vento, que leva a nube, que tapa o sol, que funde o xeo que me rompeu a patiña. E despois preguntoulle ao periquito. E hai algo máis forte que o lume? E o periquito dixo que non, que máis forte co lume non se lle ocorría que podía haber. Entón, agora que xa atopamos o que é máis forte, por que non chamamos a ambulancia? Ao cabo rompín a patiña e dóeme. Meu dito, meu feito, chamaron a ambulancia. Seguro que chega de seguida, Dixo o gorrionciño. as ambulancias van moi axiña. E o periquito contestou. Mais axiña que a ambulancia van os coches de Fórmula 1. Foi unha sorte que a ambulancia chegase ao cabo dun instante, porque o pobre gorrionciño non había soportar que o periquito volvese comezar con aquilo de mirar quen era máis co outro. O gorrionciño subiu á ambulancia e o periquito preguntoulle. Queres que te acompañe? Sí, Respondeu o gorrionciño. pero só se cala la boca. E aínda que non o creades, como lle pedira ao gorrionciño, o periquito non dixo nin pío durante todo o camiño. Ao cabo duns cantos días, a patiña do gorrionciño xa estaba totalmente curada e non lle doía nadiña. E a ver se adiviñades cal foi a primeira cousa que fixo entón o gorrionciño. Claro que sí, foi patinar sobre xeo.